Estabas aí, estabas aí. Estabas no Estache Bo. Hoxe, saio da neveira porque teño uns toros de atún que van a facer a melodía desta receita. Con que? Cuns tomatiños, cuns pimentiños, aguacate, maiciño, perexil, un pouco de todo. Non vos lo digo porque senón xa sabedes a receita. Eso sí, teño uns tomatiños, vaya tomates de categoría. Rafa hoxe tivo que coller a mochila, seguro. A onde iría? Rafa, contanos logo onde fuches polos tomates. Hola, Iván, compañeiro, oído en Portonovo, chef, provincia de Pontevedra. Aquí, Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E como querías tomates, eu veño onde hai un tomate rosa, que xa quixera esa que foi Eurovisión. Rosa de España non, rosa de Galicia. Tomate rosa. Vas a alucinar co sabor. Pero antes, sabes como esbirra un tomate? Ketchup. Saúde. Grazas. Estou con Paula, de Paula Frutas e Verduras. Sí? Son eu. Esti, Sí. a mesma que está na Praza de Abastos de Portonovo. A mesma. Sí, e todo o que hai na Praza de Abastos sae de aquí. A maioría suele ser. Entón, moitos dos que nos están a ver coñecente. Sí. Vale. Teño que levarlle ao noso chef, aínda, bueno, xa o ten en plató, na cociña, teño que levarlle tomates. Tomates, ti tes tomates. Un tomate riquísimo. Vale, por que tan rico o tomate que traballas Porque aquí? cultivo eu. Iso, Con cariño, bueno, de a zona sí. e ya non sei máis. Bueno, muller, estamos en Portonovo, aquí dase ben o tomate, non? Dase ben as hortalizas, a clima atlántico, supoño que todo afecta, non? Todo axuda. O tomate que ten Iván na cociña, que tomate é? Que variedade é? É o tomate rosa, o grande. Simplemente que é moi carnoso Sí, e moi rico. vale. Eso é o que caracteriza ese Sí, tipo de tomate. sí. Ese tipo de tomate, para que é bo? Que receita me recomendas con ese tomate? Eu, ao mellor, é comelo solo. Con sal e aceite de oliva é unha maravilla. Para comelo así solo. Non sei que vai facer Iván na cociña hoxe, na receita. Seguro que é algo que está á altura, porque ten que estar á altura do produto de calidade que hoxe ten no mesado. Cando se sementa este tomate, por certo? Pois nós solemos plantar a finales de febreiro. E recolledes tomate ata cando? Hasta finales de agosto. Agosto, setiembre, depende do tempo. Vale, perfecto. Pois estamos no tempo. Iván, desfruta destes tomates e a ti, Paula, graciñas por atendernos. A vale? vos. Gracias. Gracias a vos, rapaces. Gracias a vos. Moita gracia me fixo cando lle pregunta a Rafa polos tomates e dille, bueno, os tomates plantos eu e son o mellor. Eso é un galego. Eso é un galego. Onde este un galego que se quito demais. Non había un galego na lúa? Pois tamén un galego facendo tomates en Portonovo e moitos sitios máis, Vamos quitarlle así, con esta puntiña, vamos a quitarlle isto, que non vai querer para nada, e o que vamos facer é para quitarlle a pel moi rapidiño, vale? Un corte en cruz, mirade, así e así. Tan fácil como eso. E pensades, pero que fai este? Que fai este tuliño? Dalle unha cruz o tal, que é moi relixioso. Bueno, home, mira, relixioso un pouco hai que ser, ou non, eso dame igual. Nalgo hai que creer. Pero, mira, aquí, a auga, fervendo, 2 minutiños, nada máis. Pa que? Pa que saia a pel perfectamente, de acordo? Despois xa veredes como sai. Sen ningún problema. E o que temos que facer tamén é ir dándolle a uns sallos. Por qué? Porque esta salsa, a ver, atún é un toro de atún. Teño varios toros de atún. A putanesca. Ollo co nome, Mira, hai unha filosofía con estas cousas, a mí moita gracia me fai cando estou historiando e ver pois, a etimoloxía, ou onde veñen os nomes, estas cousas, non? Putanesca, bueno, hai de todo, Desa primeiro oficio do mundo que dixeron que tomaban moito ali por a Italia tamén asocian o nome, pero a que máis me crin eu, porque sabedes que hai moitas historias, moito nos mola paxarear, a todos. Os galegos tamén, non só os italianos. Pois dicía que estaba un tal Sandro Pelletti, ou algo así, que isto e tal. O galego eche ben como italiano. Cantamos un pouco falando, din. Eu cando vou por aí, non sei se pola pinta, pola barbiña, por tal,
Pero tamén me din, moita xente, se son italiano, cando estou fora, eu flipo con eso, pero moita gracia me fai. É certo, pregúntame moitas veces, mira, con 2 anos é máis que suficiente. E con eses 2 minutos que está aí o tema facendo, creo que vai ser tamén máis que suficiente. Mirad o que facemos. Collemos, vale, para non queimarnos, por suposto, unha chisma destas. Isto estaba fervendo, vamos xa 30 segundos máis, pero bueno, non queremos que se coza o tomate. Escoitad, isto é super importante. Non queremos que coza, nos temos que ter aquí nos tal, pero sí que queremos que, bueno, ferva o suficiente como para que a pel quera irse mellor. Mirade, aí. Podía ter un baño frío, sí, podía telo, para non queimar as maus, pero tampouco pasa nada, porque como temos controlada a cocción, isto non se está cocendo. Se vedes que o tomate está pouco escarabuxado, que non solta ben a pel, sería bo telo un minuto máis e puñelo aí. Pero neste caso, nós vamos facelo así. Escoitade, deixadme poñer unha cousiña por aquí. A miña ola, vamos a puñela por aquí e vamos a andar xa co noso aceitiño. A ver, decidime vos, como empezan todas nosas recetas? Pois casi con un pouquiño de aceitiño para branquear calquer verdura, neste caso, o noso allo. E vamos facer unha cousa. Aí quieto, así me gusta. Mirade, collemos tan tranquilamente un allo, metémoslle unha cañonacilla, moito me gusta facer estas cousas. E aquí, xa medio ataviado, vamos facendo de nesto. A ver, contábamos. Porque mentras picamos o allo, que facémolo moitas veces, podemos falar, Mirade, dicíavos que o Sandro Belletti, o Panetti, o Panichetti, acabado por aí, vale, estaba cerrando o restaurante e chegaron uns amigos. Bueno, os amigos nunca se lle di que non. Ou que? Os amigos é o mellor que hai, tío. É como a familia, macho. Os amigos, se tes un bo amigo, escollos ben, porque despois son como a familia. Están aí sempre, macho. A min, bueno, hai que rodearse de vos amigos sempre e punto. Xa está. Vos pensado que vos digo que vai ser verdad. Pois este tipo, chegaron os amigos á casiña, veña, o alliño aí. Chegaron os amigos á casiña e non tiña o restaurante que estaba cerrando e non tiña prácticamente nada para darlles. Vale? Non tiña. A ver, Sandro, pero que nos das, que nos das? E Sandro empezou a mirar polas alacenas, a ver que había, a ver que non había, e empezou a coller unhas aceitunas daqui, unhas anchoiñas en conservas, 4 cousas e un par de tomatiños. Escoitade, chegou a putanesca. 4 cousas. Isto é o bonito da cociña, Mirade, isto vai aí. E vamos a baixarlle o lume e veño para aquí. Por qué? Porque teño que botarlle uns pementos que temos aquí xa aliñados. Mirade, pollo un pimentiño por aquí, o pimentiño por aquí, e este eu creo que con 3, e con esta cantidad creo que pode chegar, E vámonos picar un pouco. A grosso modo, escoitade, porque tampouco fai moita falla facelo de outra forma, porque despois vamos triturar absolutamente todo. Así que, esta parte que lle vai dar humidade tamén ao noso allo, vámoslo deixar por aquí. Eu creo que vou botar o outro, Sí, vou no botar. Isto tamén, a cociña é moito de andar pola casa. Oye, eu iba a botar 3, pero ora vexo como fan o bulto aí na ola, e digo, non, van os 4. Si ou que? E que facemos nós? Pois limpar a nosa chisma, a nosa táboa, e empezar cos tomates. A ver se pelan ou non pelan ben como vos dixen. A ver se non quedo mal, Porque teño medo, vou vos contar. Fai un pouco, decía Rafa a outra, bueno, despois de que me fixera gracia o tema do tomate, decía, a ver se Iván está á altura. Home, póñeme presión, Entre que estades vos aí e que non quero fallar, e que unha cousa e outra e tal. E mirade, vide pa aquí. Isto é super importante. A ver, mirade isto. É que a min non me gusta a pel do tomate, e que va... Ostra, pois a pel do tomate pronto se saca, Miro que lle fixemos, o tomate está perfecto, que tomate rosa, por certo. Pésache ben, Eso vai ruxindo, como me mola a musiquiña. Escoitad, pera. Un pouquiño de bailoteo que está aquí o allo, mailo pemento dando todo, Dádeme un pouco do voso corazón. Ai. Ben o mínimo, non queremos nada máis. E vamos a puñerlle xa. Vale, vamos ir limpando por aquí, e as maus tamén. Vamos ir poñendo xa o noso tomate nesa ola. A ver, que non queremos que se nos queime. E recordade, se estamos hidratando cunha froita, o tomate é unha froita,
a ver se o sabemos xa. Se estamos rematando, collemos a puntiña estos cachiños e xa non temos pel. Aí, e que fago? Corte rápido, aí, quito este rafagallo. Que maravilla de tomates, macho. Pois Sandro Penetti estaba ali, bueno, o tipo menos mal, xa non estará aquí con nós, pero eso espero tamén, porque eu tomo inventando o nome cada 2 por 3. Xa chamei 4 ou 5 veces por Penete, Penedete ou tal, pero vos ben me entendedes. E mirade, o que collemos é o tomatiño e cortamos. Por que non me importa moito como vamos cortar? Porque despois voulle pasar a trituradora. Sí, o brazo batedor. Entendes? Polo tanto, aquí fago uns cortes, así, a grosso modo, ben feitiños, vale, porque ao final tedes os coitelos ben afiados e témolo todo diseñado, vale? Así que así, para que non manchemos nada, eso é. Mirade, traballade cas maus, que vexo moitos cociñeiros moi vigilavis por aí que empezan a coller e pillan de todo e non traballan cas maus. As maus limpoas, 3 ou 4 veces se fai falla, pero traballo con elas tamén. Vamos por aquí, así, perfecto. E collemos, aquí, ora, limparei eso, e metemos isto todo aí, mirade. Aí. Vamos a intentar reducir por todas as maneiras este tomatiño. Vamos a reducilo ben, ese auga que xa non vai facer que o allo, que ese pemento empece pois un pouco a ter esa cor, esa luminosidade que nos dá a cociña e os olores que empezan. Que facemos nós? Que facemos nós agora? Empezar a picar cousiñas, vale? Porque ademais é unha receita ben sinxela, vale? Pero con moitas cousas, con moito amor, ademais, como nos está chebo. Mirade, vamos a poñer isto por aquí, vale? Deixámolo por aquí xa. Vamos ao toro de atún por aquí, e mirade, cales son as principales ingredientes que vai levar hoxe a nosa putanesca? Bueno, pois os de sempre. Aceituna negra, unha oliviña. Mirade, e vamos ir picándoas. Con moito xeito, vale? E intentando pois que teñan máis ou menos un pouco de mordida, que se encontren de vez en cando. Alguna vou a deixar ben grande, como vedes por aquí, vale? E incluso, a mellor quedan unha ou dúas para decorar, pero despois vou unas picar un pouco máis, vale? Estas serían máis que suficientes. E ora vou coller, pois así, un anaquiño, eso sí que fervendo, e vou meterlle unha boa afilada. A ver, hoxe, atún a putanesca, ben, con aceitunas negras, de bote. Estas nas temos aí colleitas, verdad que non? De bote. Imaginadevos que estades na casa e que non tedes nada que comer, pero que tedes 2 tomates e unhas aceitunas. Este tipo de salsas sácante dun apuro volando. E mirade, alcaparra. Bueno, aquí en Galicia hai xente fan e non tan fan da tal. Sabedes que a alcaparra é moi utilizada no norte, sobre todo no País Vasco. A ver, din que asturianos e galegos, primos hermanos, non, que tal, pero vascos, cántabros, o norte xa casi todo cheira o mesmo, verdad? Verde, esas cores, casi a mesma trazabilidade, produtos similares, ningún como o galego. Escoita, ningún como do Estachebo tampouco, Vale, mirade, e vamos facendo así, e temos, vale, outra alcaparriña máis, eu creo que estas tamén as vai dar. Ten un sabor moi sutil, se é unha alcaparra boa, vale, ben picadiña, ten un sabor moi sutil, e ten un sabor tamén, ten a acidez. Moito falamos da acidez dos doces e de moitos sabores na arquitectura do plato. A min gústame ter o baile, a verbena, a sesión vermú na boca. Cada vez que colles unha cullerada de algo ten que molar, tens que escarafiar, os pelos teñen que filir de punta cada vez que comemos. Hai que disfrutar da comida. E mirade, o punto de salazón, por eso non vou seguir, e eso hai que mirar tamén a acidez. Un tomate rosa pouca acidez vai ter, e sobre todo se ven de Portonovo. Pero vamos ir corrixindo, porque estaría ben que sabemos que ten moito toque, bicarbonato, como di Isa, tamén podería valer, pero un pouquichiño de azúcar ou de mel, ou melaza, podería quitar ese amarguexo ou esa acidez realmente que ten o tomate. Se nos dispara moito, vale? Por agora, vamos a seguir aí ruxindo tranquilamente con ese musiqueo mentras nós facemos pois esta picadiña de anchoas. Vale, pois decía, anchoas,
Bueno, quédalle moi ben a putanesca, o tomate, esa salazón, ese tema que ten co pescado. Pescado que hoxe tamén vamos a meter na receita co toro de atún. O atún é unha cosa ben interesante. Bueno, eu sou un fanático do mar. Un fanático do mar. Fago pesca submarina desde fai moitos anos, aínda que agora... Últimamente teño moitas cousas que facer que vou pouco ao mar e teño que ir máis ao mar. É importante, se tedes un hobby, vale? Se tedes unha afección, tedes que ir a facela. Eso aclara o alma, macho, aclara o alma. Ti cando estás así na casa, estás desafacendo non sei cantas cousas e tal, e tes mi historia na cabeza, os nenos, os rapaces, os nosos maiores, o traballo, que se me doi a espalda, que se non chego, que se non sei que... De vez en cando hai que parar, parar. Eu, é verdade que ademais de ir ao mar, a veces a cociña tamén me serve como ese momento para min de paz, ese remanso de tranquilidade. No que ainda podo bailar, que esas veces que non me paro de mover mentras cociño, pero que tamén me deixa pensar en min. Vou facendo, o lindo, isto é algo para min que me funciona, pero se para ti é mirar as estrelas, vai mirar as estrelas media oriña todos os días. Ten 10 minutos para ti, porque senón non vai, esta historia non vai. Mirade, seguimos reducindo a auga e temos máis ou menos todo aquí colocado, Mirade, vou por aquí, e que vai levar tamén a nosa querida guindilla, a nosa querida cayena, tamén chamada chile, Chile, vamos chamarlle chile todos aquí agora. Fago unha triquillada así, e como vai ir todo xunto, non me importa que este na mesma tábua, Neste caso, 3, con pepiñas, sí, non me importa. Mira, aí teño todo, xa escarabulladinho, aí, mirade. Collo e facemos un repaso. Tá o tomate co pimento de piquillo, mailo allo que foise blanqueando co aceite aí reducindo a súa salsiña. Esperamos 2 minutiños para que isto empece a reducir e que este auga, vale, xa non este con nós. 2 minutiños e estou con vos, veña. E como vedes, xa está como medio reducindo. Isto xa non ten a pinta que tiña antes, xa casi non hai auga, de acordo? Así que lume ao mínimo, collemos as nosas amigas para non queimarnos, teño a grella aí, ahora ides ver pa que quero a grella. E vamos, espera un segundiño, Iván, mira, se temos aquí de todo. Vamos a poñer isto aquí para que nos axude a traballar. Que vamos facer? Mira, isto tamén é un pouco pijería, como digo eu. Por qué? Porque, en realidade, non necesitábamos darlle esta pulida que lle vou facer co bazo batedor. Pero hoxe quero que sean estes os protagonistas desta receita. Polo tanto, tamén vou grumar un pouco, pulir un pouco este tomate. Pouco, Mirade. E por que tamén? Unha cousa importante. Non temos que levar sempre as pepiñas, vale? Pero neste caso, o noso tomate rosa leva as pepiñas. E se metemos unha boa metedura, pois as pepiñas tampouco nos van a molestar. Mirade, así, pulindo un pouquiño. E listo. Agora sí. Mira que che traio hoxe. Madre mía, sempre levas o mesmo. Que faz? Hoxe traio a merenda, dixen este pobre home que está aí choiando todo o día, mira, Trae un aguacate, unha tostiña, Bueno, a que sobrou? Isa, a que sobrou non, pero... Ti máis eu estamos conectados, conectados. Por que vou facer hoxe aguacate? Teño aguacate na receita. Mira o que teño por aquí. Bueno, que nós somos moi fans dos aguacates, na nosa casa. Estas torradiñas así, preparo o seu para almorzar moitas veces. En serio? Moitas, bueno, non hai palleiro sin palla. É ben nutritivo, mira o que teño aquí. Pois hoxe, xa verás, eu creo que esta salsiña xa lle quedaba ben esa tosta. Xa lle quedaba, Pero faltanlle varias historias. Mira, volve o lume. Espera un segundiño, Isa, porque estou aquí falando cos meus amigos. Moi ben. Porque faltalle poñer toda a forza e tal. A ver. Isto é tomate, tomate, aguacate da casa, Como quedas? Como que da casa? Como te quedas? Da miña non, E logo? Aí está, ti vai metendo, pero mira, teño unha amiga que se chama Sonia, que o pai na finca ten un lote de plantación de aguacates. Dalle aguacates e ten un lote deles, e ás veces traime varios. Como? Ten aguacates na casa aquí? Sí, a ver. Contame eso. Alcaparriñas tamén, non vos olvidedes, isto vai todo xunto por aí. Sigue. Porque ela, mirade, ela como o aguacate é o oso, a pedriña de dentro, non?
Non, quitou, a ver, mira, quedouse co oso e daquela puxolle así uns escarbadentes dos lados e pon encima dun vaso. Espera, un transforme, xa, que fai? Como escarbadentes, como fai? Claro, porque os escarbadentes é para... Coño un aguacate, sácame... A ver, espera, vámonos pa... Trae. Sábelo, facémolo ti? Sí, a ver, fago eu ou ti? Ai, bueno, toma, quítalle a pedriña aí, bueno, que non sei como vas preparar, claro. Non, eu vou che dar a pedriña, eu quero que me expliques o que me estás dicindo, vale? Polo tanto, eu o que fago é isto. Aí está. Paca, está no seu punto de maduración. Vale, a ver. Mira, trae pa aquí. A ver. Aí está. Este osiño... Toma. Ves, espetaslle uns escarbadentes así polos lados. Dalle, home, como non? Espetaslle os escarbadentes e polo así nun vaso para que caia. Os escarbadentes son para que non caia a pedra no vaso. Para que non se afogue. Efectivamente, para que non se afogue. No vaso poslle auga que cubra a metade da pedra e isto telo que deixar así de 3 a 4 semaniñas, Vale. A que enraíce e o que lle saia a raíz, trasplántalo. E xa o podes levar para a horta ou para unha maceta ou para onde queiras. Pero el foi nos poñendo na horta o pai e agora ten varios. A ver, que tardan entre 3 e 4 anos en dar o froito, Que isto non é plantar o oso, ui, que ben, nuns meses vou ter aguacates. Estou flipando, botamos o chile. Espera un segundo, Isa, porque eu estou... É que é moi importante, estou quero ter aguacate. Mirade, temos xa todo o que fixemos antes. A oliva, a anchoa, esa alcaparra e tamén o chile. Xa temos aquí, e agora ten que cocer 2 ou 3 minutos. Pero mentras, eu vou facer ese aguacate do que está falando Isa, mirade. Teño a grella aquí xa quente. Sí, como? A grella? É logo. Ai, moi ben, eu nunca fixen así. Home, pois vas ver como vai isto, E aguantan? Como que aguantan? Mira, de feito, voulle dar outro corteciño, así. Eu fago así sempre. Ai, bueno, tamén teño que dicir, que senón facémolo en guacamole, porque a nós na casa gústanos moito o aguacate a todos. É un cargado de facelo o guacamole é Manu. Moito me gusta a mí tamén o guacamole, Isa, en serio. Pero mira, este guacamole vais... Ai, mira isto. Mira isto, que facilidade. Moi ben, pois non se me daría a min... Como fai? É logo, porque a mí o guacamole é como moi persoal. Bótalle allo, bótalle... Bótalle... Non, cebola, allo non lle bota. Ves? Penso que non. Eu sen allo... Bueno, que fai el, Mira, el colleche así uns aguacates ben maduriños que estén xa para machucar así co garfo. Sí. E daquela, botos nun cunco, machuca ben co garfo e bótalle zume de limón. Ajá. Cebola moi picadiña, moi miúda, tomate moi miúdo. Un pico de galo, que se chama. Un pico de galo, vale. E despois pimenta negra. É na máis, eu penso que non lle bota máis. Vamos, a nena máis eu comemos aí todos genial. Como ranchiños, non? Home. Como a ranchiños. Aquí na Galicia como se come a ranchiños. Mira, claro, pois eu teño isto fenomenal. preparadiño. Vale, isto non sei se quedarme para facer o truco que me dis. A ver, isto vai a funciona, que che digo, o aguacate desta era a miña amiga Sonia. Pero hai que ter tempo, tens que ter paciencia. Bueno, paciencia, 3 ou 4 anos. 3 ou 4 anos. Eu que teño formijo no cu, xa non sei se tanto. Ti bótalo ali norte, olvidaste. Tamén tes razón. Claro, xa está. Mira, escoita. Hoxe mándasme moitos trucos. Gustaríame que tiveras un arboriño deses por aí, pero necesito un pouco de tal, porque senón os meus rapaces non se van a enterar do que estamos a facer. Eu marcho. Marchas, non? Marcho, deixei porque teño que marchar. Bueno. Vale. Veña, a ti. E a tosta e nada a comer, pero despois do putanesca. Home, moi ben. Despois da putanesca. Mirade, vide comigo. Madre mía, que rollo ten a Isa tamén algunha vez? Isto é unha historia. E mira o que facemos nós. Olé. E damos a volta. Olé. E a volta. Olé. E despois un pouquiño de sal e xa temos isto. Mirade, sei que todos coñecedes o aguacate, que todos o comíades crudo, en guacamole, como nos dixo, en rebanada, nesa tosta. Pero tamén se pode facer a grella, purés de todo, hasta gazpachos de aguacate. Neste caso, cos doces con esa sabor a noz que vai sacar este froito, gracias ao aceitiño e ese calor. Así que eso, deixámolo aí, temos a salsa perfectamente condicionada e feita, así que rapidamente vou poñer cun par de cousiñas que me quedan. Primeiro, o toro de atún. Vamos coller unha tixola rápido e vámoslo marcar. Ou que? Para aquí, ahora mismo, o lume que tiñamos aí perfectamente e volvemos ca musiquiña, Un pouquiño de aceite. En este caso, a veces tamén, queda moi ben que fagamos isto, mira. Isto moito me gusta a mí. Momento spa. Isto por aquí, e mira. Unha música de paxaros, música celestial, tama reflejando na espalda,
Que atún? Espera, que un tolo de atún non son eu. Esperade. Mira. Aí. E que facemos xa? Un pouquichiño de sal. Sí, así. Aquí un pouquichiño de sal. Estamos esperando a que isto quenza. Pero importante, a nosa salsa ten unha potencia increíble. Acordadevos, probámola antes. Vámola a probar agora, a ver como está. Porque se nos pasamos de sal cas cousas, tamén é unha historia. Pero isto, con esa anchoa, con esa caparra e con ese chile, xa ten música, como vos digo eu. Está perfecto. Miramos isto logo. Isto está tamén, Vale, o cuiño, vamos lle dar así, e xa apagamos o lume tamén deste cacharriño. Vamos facer unha cousa, rapaces, que isto é como sempre. Esta vou a deixar por aquí e esta vou a traer por aquí, porque isto está para darlle alegría. Vamos aló. Aí. Mirade, cousas do atún, Isto é moi importante para min. Cousas do atún. Debe selarse, vale? En un pouquichiño de aceite, pero temos que darlle o toque importante, porque non quero que se me pase por fora. Polo tanto, vamos ter tino de facer esos 3 colores, vale? Mirade. Aí. Se a sartén está ben quente, é moi fácil de facer. Polo tanto, vou pasar as toradas estas, fixado o repaso. Teño o toro de atún aquí facéndose a plancha. Xa teño a grella grellado ben o aguacate. Xa teño a miña emulsión. E xa teño a miña salsa. Bueno, isto é unha espallada. Pero mirade, mentras eso volta por aquí, non máis, Voulle dar outra volta e vou ir separando. Deixame coller un platiño para ir separando ese e para ir collendo os outros. E que vou facer? Mentras isto está aquí colocado, o último. Millo. Aquí. E mirade, un pouquichiño. Ese toriño fora, Escoita, se pódese falar e cociñar? Pódese. Mirade, aquí, aí, que vou facendo? Selar todos os lados, todos. E como este está selado, este tamén. Mirade, con un pouco de aceite. En ese pouco de aceite, ora enseño vos o punto, Eso é. E xa vou metendo outro por aquí, porque non vamos a quedar viudos ou que? Mirade, un pouco de saliña por aí, Ai, este, xo apasto do lume, porque está para comer, de acordo? Agora, un minutiño, saco este, empezo a machucar un pouco no millo, mentras ese se fai, e temos a receita máis que feita. Só nos queda empratar, e mirade, hoxe houve elaboracións, pero todos foron moi sinxelas. Estamos a piques de empratar. Vémonos en 2 minutos. Para a salsa desta receita, branqueamos o allo en aove e engadimos as verduras, reducimos e trituramos. Despois agregamos as anchoas, as olivas negras, as alcaparras e o picante para redondear o sabor. Mentres, marcamos o aguacate a grella, facémolo aliño, emulsionando o zume dunha lima máis o perexil cun chisco de aove. Machucamos o millo e marcamos o atún. Xa só queda empratar para encher o bandullo. Dous gardenias para min, colelas quero decir. Quérote moito. Olliño coa miña entonación, pero que tiña que darlle un pouquiño de ritmo a esta vinagreta. Outro día dicíavos, adiantábamos que me gustaba que co chile e cos picantes subexa teña que haber un ácido, vale? E mirad o que facemos. Esa vinagreta express, para os nosos aguacates á grella. Simplemente, con iso, tiñamos un prato redondo. E agora chega a festa do millo, Mirade, é como vos digo sempre, a nosa festa dos sabores desta chevó. Agora tedes a receita perfecta para que cando vos digan que eres un aburrido, digades que non, que tedes moitos recursos, que ademais dachos o está chevó. Aburiño!